O 30 de xaneiro conmemórase o Día Escolar da Non Violencia e a Paz, coincidindo co aniversario da morte de Mahatma Gandhi, un líder da India que defendía as súas ideas con métodos non violentos. En lugar de empregar armas, usaba protestas pacifistas, folgas de fame ou marchas. O líder pacifista promovía unha vida de respecto profundo pola natureza e o medio ambiente. Defendía unha forma de vida sostible, recoñecendo que a terra proporciona o suficiente para satisfacer as necesidades de cada persoa, pero non a cobiza de cada un. Gandhi ensinounos a usar só o que se necesita respetando os recursos da terra, como por exemplo, coidar dos bosques sen talar máis do necesario. Unha das súas citas foi: o que estamos facendo aos bosques do mundo non é máis que o reflexo do que nos facemos nós mesmos uns a outros. Este último verán fomos testemunhas de como o lume arrasaba cos nosos bosques, afectando tanto a flora como a fauna silvestre, causando perdas de nutrientes no terreo e afectando a ríos e mares coa aparición da cinza. Os incendios, ademais, liberan grandes cantidades de CO2 e outros contaminantes, acelerando o cambio climático. Existen leis que protexen os nosos bosques, como a Lei de Incendios, que proíbe facer cachelas ou barbacoas no monte cando vai moita calor ou vento, ou a Lei de Montes de Galicia, que proíbe construir neles e inclúe a obriga de coidalos e non deixalos abandonados. Tamén existe a Red Natura 2000, que ten como obxectivo protexer os tesouros naturais en toda Europa. En Galicia temos varios sitios que forman parte desta rede, como as Illas Cíes, os Ancares ou as Fragos do Eume. Que podemos facer nós? Respetar as leis, reciclar, reutilizar, plantar especies nativas, non tirar lixo cando imos de excursión. Se vemos fume no monte, avisar rápido a un adulto para que chame a 085 o número de alerta de incendios en Galicia, porque a paz no medio ambiente é cousa de todos.